estou tomando tranquilizantes de medicina homeopática. Levo 9, 7, 8, 9. Curiosamente, no prospecto di que podes conducir vehículos. Un sedante podes conducir vehículos, que raro. Os químicos sabemos que na homeopatía realmente o que nos venden é sacarosa a precio de ouro. A homeopatía é unha especie de medicina alternativa baseada nun concepto de finais do século XVIII, según o cal unha sustancia que provoca síntomas dunha enfermidade nunha persoa sá curará a unha persoa que ten esos síntomas porque está enferma. Medicinas como esta, que mezclan abstraccións deste tipo, pois non deberían colar. Estou tan convencido de eso que non me vou comer a caixa inteira porque non quero aburrir a ninguén. Pero un blister sí que vou a tomar. Isto ten certos riscos. O primeiro risco é se és intolerante á lactosa que ten, pois podes ter un problema. Ou, por exemplo, un subidón de sacarosa, que é outro ingrediente que ten. Pero o resto dos ingredientes, que aquí pon aconitum, belladona, caléndula, son preparacións de CH6. CH6 quere dicir que se repetiu 6 veces o seguinte proceso: coller 1 mililitro e botalo, diluílo nun outro frasco, revolvelo, remexelo, coller outro mililitro, collelo en outro, así 6 veces. Quere dicirse que cada vez que avanzamos nun CH estamos diluindo por 100 a concentración. Se botamos contas, matemáticamente, 6TH quere dicir que de principio activo hai unha parte por billón. Non hai nada. O que aducen os que defenden ese tipo de medicina é que a auga ten memoria. O que din é que a memoria lembrase de cando estaba en contacto co principio activo, actúa exactamente igual que se ese principio aínda existira. Obviamente, isto se pode facer porque estamos facendo un produto que non medicamento homeopático. Se isto fose un medicamento, nestes momentos a miña vida correría un risco moi grave. Teríamos que estar chamando xa o 061. Outro risco que pode ter un atragantamento, neste caso. E outro risco real é perder os cartiños. Porque a homeopatía, sí, funciona, pero por un efecto moi potente que se chama efecto placebo. O que pasa é que saenos un pouco caro. Insisto, a medicina tradicional non cura todo, pero debemos creer na ciencia, debemos creer nos feitos coñecidos e deixar o descoñecido ou o espiritual para outros campos.